Cando o descubrimento de América, dis que algún destes castiñeiros do lugar de Rozavales, en Manzaneda, era varias veces centenario. O Souto de Rozavales, como é coñecido o lugar, é un recuncho moi especial. Neste sitio atópanse un gran número de exemplares de castiñeiros de considerables dimensións que forman parte da vida e a historia de Galicia. Do castiñeiro sacábase alimento, construíanse abeños e instrumentos e cimentábanse as casas desde tempos remotos. O castiñeiro de Pumbariños, polo seu tamaño e idade, eclipsa as súas máis que venerables e senlleiras compañeiras de territorio. O seu tronco, con máis de 12 metros de corda, convirte no castiñeiro de maior tamaño de Galicia, cunha idade que algúns estiman ao redor dos 1000 anos, é unha das árbores máis anciás do territorio español. Poder tocar un ser vivo tan lonxevo é algo que non se pode facer todos os días e nos conecta aínda máis coa natureza. O Souto de Rozavales está considerado monumento natural dende o ano 2000 e o castiñeiro de Pumbariños está incluído no Catálogo Galego de Árbores Senlleiras.